85 anos levamos espertándonos con Tintín, un reporteiro o que sempre acompañaba o seu can, Milú. Pedro Rey é desde neno un namorado deste xornalista. Era difícil atopar tanta información del, pero creou un blog hai casi 6 anos que cambiou esta realidade. É un recopilatorio de novidades relacionadas co mundo de Tintín. Eu cando comecei a escribir foi hai casi 6 anos, non atopaba en internet casi noticias sobre Tintín, que era o que me apaixonaba, entón empecé eu a escribir e a almacenar esas novidades, noticias, informacións que atopaba. En pouco tempo convertiuse en referencia e a día de hoxe pois o blog máis visitado tanto a nivel nacional como probablemente a nivel internacional. Posúe unha enorme colección, máis de 1000 figuras e 500 libros. Destacaría os exemplares denominados do medallón, que son do ano 1952, ou son dous exemplares moi, moi difíciles de atopar, que teñen unha historia moi turbulenta, moi especial, xa que a maioría desta edición desapareceu. Entón, ter un destes exemplares é moi, moi difícil. Tintín é unha personaxe atemporal que destaca polos seus valores, sempre querendo axudar os demais.